Número 7, Giorgio, número 8, Lucas. Saúdos, sexan benvidos ao mundo do fútbol en Estrada Televisión. Partido hoxe primeiro da segunda volta entre ese equipo que están vendo vostedes, saudando xa dentro do centro do campo, o Sporting Celanova e o Club Deportivo Estradense. Comeza, polo tanto, a segunda volta dunha competición na que o Club Deportivo Estradense está chamado ao ascenso á terceira división. Vivímoslo, como sempre, en Estrada Televisión, na nosa emisión analóxica. Aínda mantemos a nosa emisión analóxica, farémoslo aínda durante bastantes meses, e, por outro lado, tamén, xa saben vostedes, en internet, toda a nosa programación a televisión a carta. O partido, como sempre, patrocinado pola Pastelería da Estrada, cando salta precisamente o equipo do Club Deportivo Estradense, e tamén publicidade de Pastelería Mimela, que leva na súa indumentaria o Club Deportivo Estradense. A Pastelería Mimela, que patrocina o encontro, e tamén a Concellería de Deportes do Concello da Estrada. Salta o trío arbitral, concretamente son Andrade Seoane, do Colexio da Coruña, auxiliado por Carreira Parrado e por Méndez Castro. O trío arbitral que dirixirá este encontro, e rapidamente tamén imos xa coas alineacións. Por parte do Sporting Celanova, o número 13, Diego; o número 2, Martín; o 5, Mazorras; o 19, Xuster; o número 4, Currás; o 18, Carballo; o 6, Ricardo; o 21, Cons; o 9, Pazos; o 7, Giorgio; e o 8, Lucas. No banquiño, xunto ao adestrador Ángel Mociño, estarán Macía, porteiro suplente; Pablo, co número 11; Óscar, co número 12; e Iván, co número 10. Por parte do Club Deportivo Estradense, cando vai a arrancar o encontro, ahora iremos ca alineación, pero lógicamente antes imos a prepararnos xa para o top de saída de cara aos primeiros 45 minutos. Dicíalles, por parte do Club Deportivo Estradense, mantense basicamente ao mesmo 11 que nos últimos encontros ven poñendo Javier Oreiro sobre o céspede, aínda que ca inclusión de Pepe Rico no 11 titular. Unai preparado para o saque, xunto a él José Ramón, e a partir de agora, arranca agora mesmo topo aos primeiros 45 para o Club Deportivo Estradense, que movía, decíalles, polo Estradense, Maquelele na portería; o número 2 para Peiteado; o número 3 para Nando; o 4 para Amoedo; o 5 para Guti; o 6 para Marcos; o 7 para Hugo; o número 8 para Rico; o 9, Julián; 10, José Ramón; e 11, Unai. No banquiño, xunto a Javier Oreiro, Brais; o número 12, Toledo, porteiro suplente; Vicente, o número 14; o número 15 para Javi; e o número 16 para Iván. Por lo tanto, cando hai, atención, falta, se marcaba o auxiliar do colexiado, a falta de Guti, que sinalaba o auxiliar de Andrade Seoane, Carreira Parrado. Polo tanto, posesión para o Sporting Celanova. Dicíalles que o Club Deportivo Estradense quere refrendar na segunda volta, que hoxe comeza, o que en definitiva foi unha constante durante toda a primeira, e é o sí ou sí que decíamos do ascenso a terceira división. Xa saben que este ano, ademais, pola normativa que cambiaba, son dous os equipos, os dous primeiros clasificados, que ascenden directamente a terceira división. Así que vale tanto ser campeón de liga, que é o que queremos todos, como lógicamente tamén ser o segundo clasificado e ascender tamén a terceira división, nunha tempada na que o Estradense está apostando directamente por o ascenso e, polo tanto, tamén por os encontros xogados a lume de Viqueira, tanto no seu campo como fora. Atención á presión, o erro do porteiro José Ramón, que pode aproveitarse. A esquerda movíase Julián, parou un poquinho José Ramón o xogo, atrás para Pepe Rico, este movía xa, ou intentaba, sobre a incorporación de Hugo, a patada en semifallo de Martín, que chegaba ás mans de Diego, e polo tanto xa move o xove gardameta do Sporting Celanova. Precisamente en Celanova principiaba a competición o Club Deportivo Estradense, pois se quere refrendarse o arranque que tivo o equipo da Estrada, e por suposto tamén, o en definitiva, o que todos queremos, e é unha nova victoria do equipo de Javier Oreiro. Pepe Rico, José Ramón pelexando no medio campo, perdeu o medio centro do Club Deportivo Estradense, e agora recupera o propio José Ramón diante da lentitude que tivo neste caso o xogador visitante, Carballo concretamente.
Nando para o saque. José Ramón cortou a defensa e agora xa de novo intenta pechar buratos no medio campo e consigue o Club Deportivo Estradense. Julián, que se dou a volta, tardou un pouquiño, moveu agora Nando intentando buscar o propio Julián, o control para José Ramón, sae trompicado e hai falta. E atención á falta porque é perigosa e ademais opción perfecta de novo para os lanzadores, neste caso Nando, que está pedindo un balón ao banquiño para enviar o intentar enviar directo a portería. Tanto Nando como Pepe Rico están ubicados en zona de lanzamento e dende esa zona, concretamente dá a impresión a min de que será Nando o home que finalmente busque a portería de Diego. Estamos xustamente no minuto 3,5. Marcos tamén preparado, por lo tanto, entrenando. Marcos está a xogada, pero finalmente eu creo que vai ser Marcos. Aí vai Marcos. O envío de Marcos pegou na pantalla, foi xa córner. Córner favorable ao Club Deportivo Estradense, o primeiro de partido. E xa suben as torres Guti, que se incorpora xunto aos seus compañeiros para tentar de buscar un remate, cando de novo Marcos vai facer un saque. Aí vai, prolongou o gardameta, metía a man Guti, que vai deixar que se vaya o balón directamente al lateral de novo para o Club Deportivo Estradense, que nestes 4 primeiros minutos que levamos é dono absoluto do encontro e está atacando e controlando perfectamente o Sporting Celanova. Julián, que se dou a volta, o centro, sacou a defensa, non centro xa, senón directamente era tiro a portería o que estaba buscando agora o Club Deportivo Estradense. Hai falta favorable a Celanova, sacou rapidísimo Cons, moi longo. Guti está intentando pechar o centro, atención que hai perigo porque chega o gol. Giorgio, o home que marcaba, minuto 5 na primeira aproximación que chega o Celanova ás inmediacións da portería de Makelele. A xogada trenzada dende a banda zurda, segundo ataca o equipo blanquiazul. Finalmente Giorgio, que marca o primeiro gol. E de novo mazazo na fe, mazazo nas ilusións dos afeccionados e, por suposto, dos xogadores do Club Deportivo Estradense, aínda que queda obviamente moitísimo partido. Estamos no minuto 5,5, prácticamente xa 6, e polo tanto isto está empezando, pero é curioso como ata o momento o partido estaba controlado por o Club Deportivo Estradense, non tiña ningún tipo de sufrimento defensivo. En a primeira ocasión na que se achega, eu creo que incluso non podo decir nin con perigo, senón simplemente que se achega a portería do Club Deportivo Estradense o Celanova, o envío chega a Giorgio, que define perfectamente, con prácticamente nada que facer para Makelele. José Ramón, el balón fora para o Club Deportivo Estradense. Unai, que quere meter presión os seus compañeiros, deixa para Nando, sacou Nando. Unai atrás para Moedo, a dereita ten a Guti, recibe o outro central do Club Deportivo Estradense, de novo Guti para Moedo, busca un envío longo. Julián, que non chega, estaba evidentemente, era moi difícil para o dianteiro centro do Club Deportivo Estradense. El peiteado que metió o pé e a falta que sinala o colexiado do partido sobre Ricardo. Minuto 7 de primeira metade. Lembremos, perde o Club Deportivo Estradense por 1-0. Marcaba Giorgio e complicaba unha vez máis o arranque de encontro primeiro da segunda volta para o equipo estradense.
Nando para o salto, tamén a Moedo, o balón dividido, volve a meterse dentro no control o Celanova, está tapando Guti, recuperou ben aí a defensa do Club Deportivo Estradense. Agora Julián, que perde diante da chegada forte de Currás, e aínda que recupera o Club Deportivo Estradense, están ata o momento impoñéndose os centrais do Celanova, os atacantes do Club Deportivo Estradense. Ben é certo tamén que o equipo de Celanova mantén prácticamente un único home en punta. O autor do gol, precisamente, Giorgio. E hai superioridade numérica na zona defensiva, cando agora xogouse o pé literalmente Nando diante da entrada do propio Giorgio, que está doéndose no céspede. O autor do gol do Sporting Celanova, e as asistencias, neste caso preparada xa para entrar unha muller, preparada xa para entrar no terreno de xogos, ainda que parece que non vai facer falta. Guti, peiteado, vai facer un apoio e recibe ahora Julián. Ou Nando, o balón de novo buscaba a zona de Unai, pero cortou ben a defensa, a cobertura do Sporting Celanova. Guti, o cambio total, a zona de Nando, baixa hoxe o lateral zurdo do Club Deportivo Estradense diante da ausencia de Fafú, que non pode hoxe xogar ou estar lesionado, e de novo recupera a defensa do Estradense, que aí en esa zona non ten ningún problema, posto que aí non presiona nunca o Sporting Celanova, ¿no? Deixan prácticamente só a Ricardo arriba, que a incorporación ás veces do propio Giorgio, ese home que agora controlaba, pero xa na zona onde agora está o balón, na zona defensiva de Celanova, aí é moito máis complicado para todos, e lóxicamente tamén para o Club Deportivo Estradense. A falta sinalada sobre o agarrón a Pepe Rico. O movimento de novo hacia Marcos. O balón interior sin demasiada dirección, que chegou á zona de Carballo e que xa intentaba despexar. Guti de novo, en defensa xoga o Estradense. Nando, ten metros, buscou a Unai, deixou Unai, o intentaba deixar para Pepe Rico, recupera xa rápida na saída o Celanova, intenta tapar agora a defensa do Estradense. Atención, que de novo pode haber velocidade, e hai fora de xogo de Ricardo, que sinala o auxiliar de Andrade Seoane, Carreira Parrado. Invalidada, por lo tanto, a xogada, minuto 11 de primeira metade. O resultado que sigue con esa derrota momentánea do Club Deportivo Estradense, que recibía un gol de Giorgio precisamente na única ocasión na que o equipo visitante chegou á zona de perigo de Makelele. Aí está Amoedo, o envío de Amoedo, moi lonxano. Intentaba buscar Amoedo un envío a portería, pero saeulle realmente un tiro moi floxiño e sin dirección. Dá a impresión de que tamén axudado pola inestabilidade no pé de apoio no campo, cando hai falta de Guti, que metía o codo no salto na disputa do balón, e iso foi o que sinalou o colexiado. Falta de novo contra o Club Deportivo Estradense en zona de medio campo. A falta sobre Pazos, que se doía ese cobadazo na cabeza. E vimos ver que fai agora o Celanova, xa que dentro de área, pues prácticamente hai 3-4 homes. Está o balón moi lonxano, pero dende esa zona Cons pode enviar a portería. Bueno, buscou un centro, meteu a Moedo a cabeza e Makelele, que chapa
sen maiores complicacións. Intenta sacar rápido Makelele, divide o balón, recupera José Ramón, busca a incorporación de Marcos, xogando, ou intentaba xogar Marcos con Hugo, pero non houbo aí precisión, e xa finalmente viron como se perdía en saque lateral para Celanova. Guti que corre, non se quiso complicar a vida, sacou ou intenta sacar ahora xogando o Club Deportivo Estradense. Nando, José Ramón está a súa esquerda, recibe con campo José Ramón, vai intentar probablemente un contra un, marchouse do primeiro, agora mete un balón interior, non chegou Unai, Pepe Rico que está tapando xa a saída dos homes de medio campo, chega para recuperar agora de novo Hugo, o movimento para José Ramón, interior para Julián, meteu agora atención a Unai, porque chega o gol de Unai. Empata o Club Deportivo Estradense, minuto 13 e medio, o gol de Unai nesa xogada de combinación de toda a dianteira do Club Deportivo Estradense. Magnífico o Club Deportivo Estradense na súa xogada de combinación, e por suposto que chega ese gol que empata o partido. Mentres na megafonía xa podían escoitar vostedes seguramente polo noso micrófono de ambiente, pedíase a afición festa, ánimo para un Club Deportivo Estradense que iguala un partido que se lle puxo diante da incredulidade dos espectadores costa arriba nos primeiros minutos. Amuedo, Nando, corre Unai, vai ser moi difícil que chegue o dianteiro centro do Estradense, o balón sae directamente en saque lateral para Celanova, e será Martín o home que mova. Aí vai, para o salto José Ramón, na cabeza varios xogadores, finalmente Nando que baixa, cambia totalmente, Hugo que intenta chegar, meteu Hugo o peito, e xa sacou rápido de novo dende atrás o gardameta Diego. Xogando o Celanova, de novo para a zona do Estradense, e de novo José Ramón, foiselle un pouquiño o balón o mediocampista do Club Deportivo Estradense, marchábaselle un pouquiño, e de aí que chegase antes para defender a defensa visitante. Guti que recibe de Nando, devolve. Nando con metros, cambia para peiteado. Guti, Nando de novo, respeta profundamente o Celanova a ubicación táctica que lle impón o seu adestrador. Está unha vez máis, repito, planteando un partido buscando que os espacios non existan na zona de real perigo, é dicir, na zona de medio campo hacia diante, e intenta sorprender lógicamente o Estradense cando este perda algún balón en zona perigosa e poida sair o contraataque. José Ramón, atención ao xogo, Marcos que non continuou a meter o pé, e xa saes ou intenta sair de novo Celanova, empatada longa, a zona de peiteado que cortou de primeiras, agora meteu Carballo as mans de Makelele. Amuedo, longuísimo de Amuedo, vai se perder o coiro, será saque de portería para Celanova. ...17 minutos da primeira metade, o empate no electrónico da Bayuca entre o Club Deportivo Estradense e o Sporting Celanova, primeiro partido da segunda volta da competición en regional preferente no seu Grupo Sur, partido que vivimos en Estrada Televisión, partido que queremos tamén, a partir xa de agora mesmo, que disfruten con nós
en internet. Por lo tanto, xa tamén mañá quedará na nosa página para que aqueles afeccionados que así o queiran poidan ver todo o encontro sin ningún tipo de apuro, repasar as distintas xogadas que aquí se producen, xa saben, en www.estradatelevision.com. A televisión en internet, a televisión a carta tamén. O futuro da televisión está en Estrada Televisión. José Ramón marchándose, ou intentando, porque finalmente cortou a defensa. Pepe Rico, que non foi quen de controlar, sacou, ou intentaba sacar agora o Celanova. Hugo, que pode aproveitarse do balón que chegou rexeitado ao seu lado, xoga con Peiteado, este volve para Guti. De novo o cambio total de orientación de Guti á zona de Nando, a parede con José Ramón, volve Nando para José Ramón, cortou a defensa, levantou aplausos esa parede de Nando e José Ramón. Peiteado, que volve a controlar sin oposición para iniciar de novo o ataque. O centro moi pasado de Peiteado foise directamente por detrás da portería de Diego. Por lo tanto, saque para o Sporting Celanova. Aí está precisamente colocando con mismo Diego Coiro. A patada longa a zona de medio campo. Marcos saltou, metía a cabeza, o Coiro chega para José Ramón, por diante non ten ninguén, ten que buscar agora aguantar un pouquiño o Coiro, vai intentar marcharse de dous homes, deixou, intentou no para Nando, pero deficiente o envío, e agora sale ou intenta sair en contraataque o propio Celanova, aínda que Amoedo inteligentemente amagou e deixou que o Coiro chegase para Makelele, que se moveu con Peiteado, volve para Guti. Amoedo, Nando, Unai, Julián, intenta irse. O tiro de Julián, que se foi lixeiramente arriba, con moita intención, buscaba a escadra o dianteiro vermello, dianteiro do Club Deportivo Estradense. De novo saque para Diego, cando chegamos xa ao minuto 20 de primeira metade. Lembrense, o resultado de empate a un gol. Por un momento houve certa inquietude cando se adiantaba Celanova no marcador para os aficionados do Estradense, pero pouco a pouco de novo parece que volven a estar anímicamente convencidos de que este partido pode ser de novo un partido de 3 puntos de victoria para o Club Deportivo Estradense. Hugo, marchouse ben Hugo, atención que hai perigo, meteu dentro para a chegada de Unai, o envío deste Julián, e tapou a defensa. De novo a xogada de ataque do Club Deportivo Estradense, e por décimas de segundo non rematou Julián. Unha xogada de combinación de toda a dianteira local. Guti, Hugo metendo para Unai, este devolve atrás, colleu a contrapea Peiteado, e o balón marchouse lateral para Celanova. Tapándose as posibles saídas os xogadores do Club Deportivo Estradense. Peiteado, que se anticipa, Hugo, que intenta marcharse pero teno complicado, vai a chegar o Coiro agora para Marcos. No outro lado José Ramón, intentou meter a espuela, levou na José Ramón, atención que beneficiouse dese rexeite, pero logo o seu recorte hacia atrás quedoulle moi largo e tiñan máis opcións, e chegou lógicamente antes toda a defensa visitante. Nando, aí non houve entendemento con Pepe Rico, e de novo toca defender o Club Deportivo Estradense. Julián pelexando no medio campo, a trancas e barrancas, chegou o Coiro aos pés de Guti, que se move con Nando, deixa para Pepe Rico, o movimento longo de Rico buscando a incorporación en banda dereita de Hugo. Atención a este home, marchouse moi ben o centro, e meteu o pé finalmente un defensor de Celanova, enviando o balón ao Coiro a córner.
moi ben, con moitísima intención, o envío de Hugo, cortou Cons, unha xogada que tiña marchamo de gol, logo da espléndida xogada de Hugo na banda dereita, unha xogada de auténtico extremo, e vai ao centro. De córner, a cabeza, e de novo sacou prácticamente debaixo dos mesmos paus Mazorras o Coiro. Fora de xogo que sinalaba de novo o trío arbitral, favorece o Club Deportivo Estradense. Guti Amoedo que o facían, Julián que intenta baixar, o Coiro solto, chega de novo para o gardameta Diego, que volve a meter unha patada a seguir, e de novo o contraataque que tenta de parar Nando para o Club Deportivo Estradense. Empurran a Nando e hai falta. Falta. E ademais, atención, porque o colexiado foise xunto a Pazos para decirlle que tranquilo, que ele o que pita é que as protestas non sirven para nada, só para hipotéticamente ver cartóns amarelos. Guti, longuísimo de Guti, sin dirección, cortou sin embargo a defensa, o balón que queda en xogo xa para o intento de recuperación do Club Deportivo Estradense. Metía, ou intentaba meter o pé Unai e aproveitarse. Peiteado na pelexa, imos ver que sen o colexiado mantén a posesión o Celanova, cortou de novo Guti, e é que a defensa do Estradense está moi firme, e lóxicamente os xogadores de Celanova buscan sempre balóns tamén longos, non queren perder o Coiro cerca da súa zona de perigo, da súa área, e polo tanto así as cousas tamén facilitan o traballo dos defensores do Estradense. Pero pese a todo, tamén teño que decirlles, e evidentemente a realidade é terca, que unha desas xogadas que parecía de pouco perigo remataba con un gol, o primeiro do partido, favorable ao Celanova, e obrigoulle a remontar o Club Deportivo Estradense diante incluso da propia desesperación dos afeccionados, que agora xa lóxicamente están un pouco máis tranquilos. 25, empate a un gol, Amoedo que saltará, o balón no medio campo, finalmente baixou na José Ramón, moi bonito control de José Ramón. O último en tocar foi un xogador de Celanova, dou a impresión de que Carballo, e será lateral para que saque Nando para o Estradense. Rico que devolve para Nando, marchouse Nando na banda, pode buscar o centro, aí vai, sacou a defensa, o balón que volve a zona de medio campo, e Pepe Rico que está presionando para que recupere xa Nando. Atención a Nando, envío deste, arriba. O envío lonxano de novo, buscando unha vez máis a zona de escadra da portería de Diego. Marchouse arriba, pero volveu de novo a levantar aplausos entre os afeccionados que se deron cita na Valluca nesta tarde de domingo. Primeira de fútbol da segunda volta para o Club Deportivo Estradense, que remataba a primeira en postos de ascenso. Por lo tanto, repetindo a mesma ubicación, lóxicamente, ou a mesma situación da primeira volta, o equipo estaría, se ahora mesmo rematase a Liga, ascendido á terceira división, que ese é o objetivo que queren todos, directivos, corpo técnico e afeccionados do Club Deportivo Estradense. Carballo, preparado para o saque. Perdón, Martín. Carballo é o dorsal número 18 e non o número 2 que tiña Martín. Ese home que volve a ter o balón, atención que volve a haber peligro, están dentro de área os xogadores de Celanova, corta peiteado, e o saque rápido para Hugo, está moi só, intentou irse, aí sí que non tiña demasiadas opcións, volve o contraataque de Celanova, o pase, o envío moi longo por encima da portería de Makelele, e saque de portería, polo tanto, para o Club Deportivo Estradense. Makelele, que viste con esa camisola totalmente branca,
E Guti que recibe. Nando. Un poquinho por diante do banquiño, hacia adentro, deixou pasar Julián, Unai que se intenta dar a volta, Julián que colleu xa un poquinho adiantado o envío, e agora terán que defender o estradense. Nando. José Ramón. Moi tapado, dous homes sobre el, un terceiro, atrancase a barrancas, marchou José Ramón, sigue co coiro, moveu hacia outro lado, chega Hugo, aplausos para José Ramón, non controlou Hugo. E os aplausos para José Ramón, dende a bancada, sufreu para sair o mediocampista do Club Deportivo Estradense do agobio de homes que tiña na zona. Peiteado. Guti. Julián movendo para de novo a incorporación de Marcos, o centro deste, corto. Agora Carballo envía directamente a saque lateral de novo para Estradense. Moveu xa rápido Hugo sobre Peiteado, douse a volta, Peiteado busca agora o centro, pegou un xogador de Celanova e saca, ou intentará sacar a defensa. Está o facendo Carballo, pero xa a patada longa dende a defensa chega a zona defensiva do Estradense, e aí Amoedo controla xa sen maiores problemas, diante tamén da tímida presión que facían os xogadores de Celanova. Nando. Amoedo. A dereita está Guti, opta por buscar precisamente o seu compañeiro na liña de centrais. Amoedo de novo. Nando que recibirá. José Ramón anticipou agora rápido Celanova. A patada a seguir a zona defensiva do Estradense. Amoedo que a saca de encima, intenta baixar e consigue levar Martín. Continúa o lateral dereito, pero vai seguir e foi sello coiro o Sporting Celanova. Minuto 30, chegamos polo tanto a primeira media hora de xogo desta primeira metade. O partido que se mantén co empate no electrónico a un gol. Unai, Julián que está pelexando, sae o gardameta Diego, e a patada de Diego a zona do Estradense, saltou un Nando. Atención porque vai chegar Makelele, e chapou Makelele, e o balón quedou suelto e hai falta. Imos ver porque metía o pé o dianteiro visitante Ricardo, e polo tanto lastimouse Makelele. O xogo está parado e Makelele que se foi á zona de portería para refrescarse con auga e lógicamente para ser atendido. E xa se reanudará en un momentiño o encontro. Está Makelele con unha toalla limpiándose un pouquinho no terreo de xogo. Parece que xa está cauterizada a hemorraxia e polo tanto de un momento a outro reanudase o encontro. E que nese tropezón que tivo Makelele co dianteiro visitante levou un golpe na nariz e iso provocou esa pequena hemorraxia do gardameta do Club Deportivo Estradense, un home que empezaba no banquiño e que nos últimos partidos está ocupando a posición de gardameta. Atención a Julián, o balón dentro, porque chegou desde atrás para empalmar con todo Unai. Desafortunadamente o balón que se lle marchou á esquerda do xogador do Estradense, á dereita, obviamente da portería de Diego, ese home que saca agora, ou que sacará agora, cando estamos no minuto 32 de primeira metade, 32 de partido, polo tanto.
O salto no medio campo de Unai, o balón aínda solto, intenta recollelo o Club Deportivo Estradense. Guti que metía o pé, último en tocar foi un home de Celanova e polo tanto lateral de novo para Peiteado, para o Club Deportivo Estradense, con Guti xa xogando. Estrada Televisión, a televisión da Estrada, a televisión do deporte vivindo os encontros do Club Deportivo Estradense, porque nos gusta o deporte. Pepe Rico. Atención agora Hugo, moi tapado, por detrás recibe Guti. A Moedo, a esquerda Nando, que recibirá. O cambio total de Nando hacia Unai. O balón agora de novo sin Dono, meteu a Nando Pé, recupera finalmente o Celanova, chegou Peiteado, non hai falta. Guti que meteu o pé, ahora sí. Había falta sobre Carballo, deixou o colexiado Andrade Xovane a lei da ventaxe, pero unha vez que o balón xa non tiña opcións de ser xogado para Celanova, obviamente sinala xa esa falta favorable ao equipo ourensán, ao equipo de Celanova. Atención ao saque de novo, moi lonxano, pero unha vez máis o saques a balón parado sempre con perigo. Metía Gutío a cabeza, o balón dentro de área, o tiro moi arriba, sen maiores consecuencias xa de Carballo. Marchouse moi alto por encima da portería de Makelele, que xa sacará cando reciba obviamente un coiro dende a zona de banquiños. E polo tanto, unha vez máis, o partido aínda sin definir claramente para o Club Deportivo Estradense. Pepe Rico perdía no control, recupera de novo Celanova, ahora que marcha con el Nando. Por diante ten moi pouquiños efectivos, está agardando apoios, busca o cambio total hacia a zona de Hugo. O control de Hugo, va a intentar un contra un. Aí está Hugo, deixa atrás de novo para Marcos. Este para Peiteado, chega ao lateral dereito. Ten o apoio de Hugo, busca sin embargo centro, sacou agora a defensa, Carballo era o home que metía a cabeza, chega para Nando, de novo interior, sobre a zona de Unai, que Unai non hai falta, continúa José Ramón, meteu de novo o balón dentro, sacou agora unha vez máis pegando o coiro a seguir Giorgio, e tamén fai o propio Guti. Mentres a pelexa vexan é permanente no medio campo, donde se aglomeran efectivos de ambos os dous equipos e donde realmente non hai cuartel a hora da disputa do coiro. Peiteado intenta salvar o lateral, meteu o pé Peiteado, balón dentro, prolonga para Hugo, o prolongaba Unai, pero era moi difícil que chegase o exterior dereito do Club Deportivo Estradense diante dese balón que prolongaba Unai sobre a zona, máis que sobre o home, e polo tanto con moitas dificultades para controlar por parte do xogador vermello do equipo vermello. Amuedo, que metía a cabeza. Atención de novo o Club Deportivo Estradense, que parece reorganizar dende atrás unha vez máis o ataque. Guti por dentro intentou marcharse Julián, non lle salou ben o doble recorte que intentou facer, pero volve a beneficiar a José Ramón o rexeite, polo tanto de novo o Estradense en ataque. Hugo ahora non foi quen de marcharse sobre a presencia de Mazorras, e é que Hugo, cada vez que o coiro lle cae na posición de exterior dereito, intenta permanentemente a saída e o posterior centro. Fíxense unha vez máis, aí vai o centro, cortou agora a defensa, Carballo concretamente, novo córner para o Club Deportivo Estradense. Marcos, unha vez máis, para o saque. Minuto 37, ímonos para 38 de primeira metade. E de novo Guti arriba, xunto a José Ramón, a Julián, en fin, os homes
para o remate a cabeza. Aí vai o saque, metía Guti, pero sin demasiada dirección a cabeza. E finalmente sacou a cobertura visitante. Nando, Rico que chega, devolve atrás para Amoedo. Pide Nando, Amoedo que opta de novo por buscar rápido a Hugo. Intentou controlar co peito en primeira instancia Hugo, non lle saeu ben o control, era moi difícil, lógicamente estaba en carreira. E Rico que volve a mover para Nando, presionado. Sacou o central de Celanova, volve a zona de Amoedo. Marcos. Guti. A zona de José Ramón, meteu a cabeza Martín. Nando que tapa, marchou agora ben en ataque o Celanova. Giorgio continúa gañando metros. Sigue agora a xogada e hai fora de xogo que sinala o auxiliar Carballo, de Carballo, mellor dito. Aí está agora o movimento de novo de Hugo. E o balón que se pasea na frontal por diante da portería de Celanova, mentres Martín está tirado no chao, doéndose da súa perna dereita. E que debeu lastimarse no salto Martín, que será atendido, lógicamente, de un momento a outro tamén polas asistencias do Sporting Celanova. Agora mesmo o árbitro e o gardameta ao seu lado. E imos ver xa se recupera o lateral dereito Martín do Sporting Celanova. Efectivamente, recuperouse xa e reiniciarase con saque de portería o encontro en minuto 39 e medio. Por lo tanto, en prácticamente 6 últimos minutos de primeira metade. Diego. Moi longo, meteu a cabeza José Ramón. Ahora Pepe Rico, de novo José Ramón, marchou moi ben no primeiro recorte José Ramón sobre Martín. Agora recuperan os centrais, sacan sin demasiada convicción e tamén sin dirección a zona de laterais e polo tanto novo lateral para o Club Deportivo Estradense. Será Nando o home que mova para o equipo vermello sobre José Ramón. Estaba tapado, non optou por devolverse, non que quiso marcharse. Ten dous homes, caeu José Ramón e falta. Sinala falta de Martín o colexiado sobre José Ramón. E nova falta perigosa, posto que de novo e unha vez máis está en posición para enviar a portería por parte dese home que coloca con mimo o coiro, por parte de Marcos. Todo un especialista, e estou absolutamente convencido de que buscará portería. E imos ver agora si realmente saca algo máis de efectividade. Dous homes en pantalla, aí vai Marcos. Directo, Unai, que metía a cabeza e o balón que saeu lixeiramente alto. Pedía Unai córner, dicía que tocara tamén un xogador visitante, non o entendeu así o colexiado, e polo tanto o saque de portería para Diego. Unai que intentou meter a cabeza, o balón ainda sin control no medio campo. Chega finalmente a zona de mediocampistas do Celanova, cortou agora a Amoedo, volve a área ou a zona de área do Club Deportivo Estradense. Nando presionado, ou mellor dito presionando, o coiro xa chega para Pepe Rico, que devolve para o propio Nando. A saída de Nando hacia Unai, movía atrás con José Ramón, meteu por dúas veces o pé José Ramón, agora está moi tapado, xoga para Nando. Terá que desconxestionar a zona Nando, faino de unha patada longa, a zona de Julián, cortou a defensa, e de novo volve a ter a posesión o Sporting Celanova, ainda que Guti está presionando e conseguiu xa recuperar de novo o equipo de Javier Oreiro.
Nando, que recibía de Amoedo. 10 metros, busca a José Ramón, intenta irse. Hay falta. De nuevo sobre José Ramón. E polo tanto, nova xogada de estrategia favorable ao Club Deportivo Estradense. E Nando preparado para o saque. Está pedindo distancia o xogador vermello. Esa o envío de Nando. Unai que prolongou co peito, ou Julián mellor dito, e o balón xa directamente a córner. Segundo sinala o árbitro, xa que en primeiro momento o auxiliar marcaba saque de portería. Bueno, pois córner en todo caso, é Marcos que sacará para o Club Deportivo Estradense. Pode ser un dos últimos cartuchos desta primeira metade, estamos no 43 e medio. Por lo tanto, minuto e medio para rematar os primeiros 45, lógicamente. Tamén seguro que o árbitro desconta algo. Atención ao balón que saeu en falso guardameta. O pau a cruceta agora. O envío. E de novo o Club Deportivo Estradense que tivo unha magnífica oportunidade. Hugo foi o home que enviaba. Ese home que ten agora o coiro. O balón que sae fora. E será lateral de novo para o Club Deportivo Estradense. A cruceta, totalmente, o envío do Estradense. E o pau esta vez xogou favorable o equipo blanquiazul. Giorgio, marchouse moi ben Giorgio de Hugo. A presión agora de José Ramón. Fai o propio Nando. E Amoedo que chega xa con tranquilidade para mover de novo en zona defensiva. Guti peiteado, meteu o interior, aguantou ben aí o intentou no a dianteira do Club Deportivo Estradense. Marcos para Nando, agora o centro de Nando. Julián deixou dentro para José Ramón, non foi quen de controlar, pero ainda hai perigo porque o balón non sae. Vai seguir, ou vai intentarlo ao menos. Buscaba o centro, pero diante da presencia de dous defensores, pois xa viron como finalmente o balón quedouse para o saque lateral agora de novo para Celanova. Cando estamos xa en tempo de desconto, descontará un minuto. Boa impresión a min de ver a señal sobre o liña o colexiado. Hai falta sobre Nando. Falta de Giorgio sobre o lateral zurdo do Club Deportivo Estradense. A piques de rematar a primeira metade. Marcos. O envío de novo a zona de Amoedo. Pelexa Amoedo, recupera peiteado Nando. O balón hacia o outro lado. Hugo, foiselle agora no control a Hugo. Intenta subir Mazorras. Cortou de novo peiteado. E atención porque termina a primeira metade con exactamente 1 minuto e 20 segundos de desconto sobre os 45. Pois xogadores, a túnel de vestiarios. O resultado final de empate a un gol nestes primeiros 45. Tomámonos uns minutos de respiro. Volvemos dentro de uns minutos para vivir precisamente a segunda metade deste Club Deportivo Estradense 1, Sporting Celanova 1, na sintonía na pantalla de Estrada Televisión e por xentileza de Pastelería Mimela e a Concellería de Deportes do Concello da Estrada. Ata agora mesmo.
Saúdos unha vez máis xa a piques de principiar a segunda metade en un partido que está momentaneamente despois dos primeiros 45 con empate a un gol xa sobre o terreo de xogo da Valluca o Club Deportivo Estradense e o Sporting Celanova que aínda non fixo acto de presencia, tampouco o trío arbitral. En principio estaba vendo o equipo do Club Deportivo Estradense mantéñense os mesmos homes que remataban a primeira metade, que ademais empezaban tamén o encontro. Maquelele na portería, Peiteado, Nando, Amoedo e Guti na liña de defensas, con Marcos, Hugo, Rico e José Ramón en canto o que é o medio campo, e na punta de ataque Julián e Unai. Ese o 11 que mantén Javier Oreiro sobre o céspede da Valluca. De un momento a outro sairá tamén o Sporting Celanova, repito os primeiros 45 minutos que remataban con empate a un gol. O gol de Giorgio sorprendía o Club Deportivo Estradense e despois conseguía empatar o equipo vermello. Cando xa vai saltar o equipo do Sporting Celanova, faino agora mesmo, e estou pendiente tamén por se hai algún tipo de cambio na alineación visitante. Ata o momento os mesmos homes que remataban a primeira metade, é dicir, Diego na portería con Martín, Mazorras, Xuster, Currás, Carballo, Ricardo, Cons, Pazos, Giorgio e Lucas. Non vexo ningún cambio e polo tanto todo mantense exactamente igual para estes segundos 45 minutos. Salta tamén o trío arbitral, concretamente, xa saben vostedes, Andrade Seoane do Colexio da Coruña, auxiliado por Carreira Parrado e por Méndez Castro. Bueno, pois preparados xa para os segundos 45 en Estrada Televisión. Estamos vivindo un encontro a lume de Viqueiro unha vez máis na Valluca, o primeiro da segunda volta. Preparámonos tamén para poñer xa cronómetro en marcha para os segundos 45. Sacará precisamente de centro o equipo visitante, o Sporting Celanova, cando o colexiado autorice. Unha entrada que xa non é tan mala como inicialmente. Pouco a pouco foron chegando, cando agora arrancan os segundos 45, decía que pouco a pouco foron chegando personas ao campo da Valluca e polo tanto hai unha entrada, bueno, pois interesante. Eu creo que unha entrada que pode rozar as 300 persoas aquí no campo municipal da Valluca na Estrada. Guti, moi longo, deixou ben Julián, deixou atrás para Nando, o intento agora de momento no lateral para o Club Deportivo Estradense, moi pechado, cortou agora a defensa diante da presencia precisamente de Julián e envía o balón pois a Nacional 640. Pepe Rico que recibirá ou ia a recibir de Nando e o saque deste buscando de novo a Julián. Nando, o centro de Nando, Hugo que saltaba de cabeza, cae Hugo dentro da área e o balón tranquilamente ás mans do gardameta visitante. Mantén prácticamente a mesma situación ofensiva o Celanova, con un home ese que agora está pelexando aí e que se tira directamente ao Chao Pazos como home máis adiantado e polo demais con unha defensa permanente de 4 e incluso 5 homes o equipo de Ourense a disposición do Club Deportivo Estradense tamén, xa saben vostedes, con un 4-4-2 claro e con a saída de medio campo intentando de encarrilala a través de homes como Marcos ou como Pepe Rico. Nando, moi longo, corre José Ramón, non vai chegar o mediocampista do Club Deportivo Estradense e o coiro que se perde. Portería para Diego, que xa recibe outro balón de a zona de detrás da súa propia portería. Diego para o saque e xa o Club Deportivo Estradense tentando de recuperar canto antes o balón no medio campo. Nando, o Marcos mellor, que metía a cabeza. Atención que pode chegar Hugo, agarraran a Hugo, aí hai falta e atención de novo porque pode ser moi perigosa, moi frontal a falta, uns metros por diante, eu diría que uns 10, 11 metros por diante da liña de área de Celanova, pero
en unha situación moi boa para lanzadores, e precisamente Antonando, como Marcos, como Pepe Rico, están cerca do coiro. Calquera dos tres pode facer moito dano dende aí, aínda que a min dame a impresión de que o home que lanzará finalmente será Marcos. Vimos ver. Aí vai Marcos, o envío. E xa viron vostedes a intención do envío, que se foi un pouquiño á esquerda da portería de Diego, ese home que agora tenta de poñer de novo coiro no medio campo. Marcos, que medía a cabeza, volve o balón para a zona de defensa do Estradense, peiteado de novo con Marcos, controlou moi ben, buscou agora moi longo a Hugo, corría tamén Unai, pero xa se perdía o coiro. De novo en saque de portería. O gardameta, unha vez máis, de Sporting Celanova, pedindo aos seus xogadores atención ao saque. Marcos, falta de Marcos, empurraba no medio campo a Carballo e, polo tanto, a falta favorable a Celanova. Para o saque, de novo Celanova, Carballo, home que sacará. Aí vai o saque, colgou dentro de área, sacou a defensa, intenta chegar Julián, deixou para José Ramón, ten metros José Ramón, por diante del solamente un home. De novo o movimento de José Ramón interior, busca hacia outro lado, quedouse ya Marcos no intento de control, sigue pelexando o mediocampista do Estradense, finalmente le va peiteado, deixaba primeiro para Guti, de novo peiteado, volve para Hugo, o autopase de Hugo, marchouse moi ben, que bonito Hugo, pode buscar o centro, aí vai o balón, a cabeza e as mans, a cabeza de Unai e as mans de Diego, de novo nunha xogada moi bonita, de auténtico extremo de Hugo, e xogándose Unai a integridade física no remate de cabeza, que saeu con intención, pero non demasiado forte para a portería de Diego, que chapou moi ben. Martín para o saque de Celanova. A presión de novo hacia os dianteiros, o envío e fora. O envío de novo lonxano, pero con moita forza, de Celanova, que se marchou precisamente á dereita da portería de Makelele. Cons pegoulle con todo, pero foiselle fora. José Ramón, Unai, o tiro de Unai pegou en un xogador propio, Julián, que se intenta dar a volta, cortou agora a defensa de Celanova, defensa visitante, e novo lateral para o equipo da Estrada. Nando, José Ramón, o coiro que chega para a saída de novo dende a defensa, e unha vez máis recupera Guti, primeiro a moedor a Guti, peiteado, que se tirou o chao para intentar de evitar, máis que para pasar, que se lle fora o balón. Marcos, Hugo, moi presionado, intenta darse a volta, e finalmente será lateral para o Estradense. Unai, que apelexou, elevou na Celanova, Carballo movendo, agora Celanova en defensa, o balón colgado, a Moedo que amaga e deixa que o balón vaya directamente á zona de portería, polo tanto sen ninguna complicación para ese home que xa saca raso coa man sobre Guti. A dereita está peiteado, ven a apoiar Pepe Rico, opta por un balón moi longo sobre a zona de José Ramón, saltan os defensas de Celanova e consiguen controlar Carballo, que intentaba devolver co seu compañeiro, agora move de novo Celanova, presiona José Ramón, meteu o pé e hai falta agora que sinala o colexiado favorable a Celanova, falta do propio José Ramón. Unha vez máis
Gústame, atitude do colexiado permiteu a lei de aventase en función precisamente de se o balón continuaba en posesión para Celanova. Non foi así e logo sinala esa falta favorable ao equipo visitante e Carballo que movera. Colgou dentro de área, sacou a Moedo, Marcos, o último en tocar foi un home de Celanova e reafirmou precisamente Mazorras o lateral para o Club Deportivo Estradense. Agora Hugo non foi quen de saírse, agarrou Hugo seu compañero e hai falta. Levantou agora Guti a man disculpándose e de novo a falta favorable a Celanova, a falta que en principio Mazorras parece disposto a sacar. O dorsal número 5 de Celanova, ese home que se estaba colocando a súa media. E vamos a ver cal é a resolución, se é que busca, que dá a impresión de que será así, o envío directo sobre a portería de Makelele. Está pedindo a barrera, e o árbitro que saque hacia o segundo, e aí fora de xogo que sinala precisamente o colexiado, e teremos cambio no Sporting Celanova. Entrará Pablo, o dorsal número 11 no terreo de xogo. Imos ver cal é o home que abandona o propio céspede da Bayuca momentáneamente. Pablo está agardando a saída precisamente de un dos seus compañeros, cando tamén se vai producir outro cambio no Club Deportivo Estradense. Concretamente será Iván o home que entre, perdón, Iván non, sí, Iván, por parte do Club Deportivo Estradense. Marcha Pepe Rico. Bueno, pois Pepe Rico que se vai, entra Iván, doble cambio, por lo tanto, tanto no Sporting Celanova, que dou a impresión de que foi precisamente no Celanova Carballo o home que abandonaba. En todo caso teño que confirmalo dentro de un momentiño, xa que se sentou rapidísimo no banquiño e non puiden ver cal era o dorsal do xogador sustituído. No, pois Carballo está no terreo de xogo, por lo tanto, ou Pazos ou Giorgio, pero bueno, xa veremos cal é o home sustituído en Celanova. En todo caso, o Club Deportivo Estradense que busca xa de novo sorprender. Hugo, o centro e directamente a saque de portería. O centro chut prácticamente de Hugo, con intención do extremo dereito do Club Deportivo Estradense. 10 minutos de segunda metade. Continúa o partido con empate a un gol no electrónico da Bayuca. Peiteado que recibía de Guti. O envío de Peiteado directo a zona defensiva. Chega solto para Nando, de novo Peiteado. Ahora intentou buscar a Unai, intenta anticipar todo un tanque Unai. Carballo movendo. Faino en primeira con Pablo, recién incorporado. Pablo que eleva finalmente, e hai falta de Pablo diante da presión de Hugo. Metía o pé Pablo e falta favorable ao Club Deportivo Estradense. E Marcos disposto para sacar unha vez máis. Non, deixa para Guti, e que colgará probablemente o coiro en área Guti. Aí vai o saque. Chegou Diego a controlar sen maiores problemas, a chapar o coiro. Sacou xa rápido a Moedo para o salto. Fai o propio Iván. Recupera a Nando. Hugo que consigue controlar in extremis. Agarran a Hugo e hai falta favorable ao Club Deportivo Estradense. Agarraban claramente a Hugo, pero unha vez máis aguantou para asubiar o colexiado cando marchou se llevar o balón a Julián, ainda que se pode beneficiar José Ramón do reseite. Quedou atrás agora a José Ramón. Decíalles que volveu de novo a aplicar ben o que entendía a lei da ventaxe o colexiado, mentres non quedou sin opcións de poder xogar. Hugo non sinalou esa falta que xa levaba marcando facía algúns segundos o seu auxiliar. Iván pelexando no medio campo. José Ramón que se beneficia, busca a entrada de Unai e vamos a ver porque hai falta sobre José Ramón.
O partido está moi trabados, con moi poucas opcións para ningún dos dous equipos. Partido que non ten prácticamente unha continuidade no xogo, senón que está moi trabado, con moitas faltas e afortunadamente sin cartóns, senón faltas máis ben tácticas. O envío moi alto, aínda que saeu cas mans por enriba Diego para chapar diante da presencia de Amoedo na súa zona, na zona de perigo. Guti, que metía a cabeza, outra vez Guti, falta, e ademais agora falta que facía precisamente Pazos nese salto con Guti que recibe de Amoedo. Julián, que intentaba prolongar, non chegou, recupera a posesión Celanova, moveu Carballo sobre Pablo, sigue correndo agora Ricardo, centro deste, o balón dentro, vai chegar dende atrás Carballo, perdón, Pons. Atención ao centro, meteu o pé defensivamente agora Iván. Córner favorable ao Sporting Celanova. Baixan todos os xogadores do Club Deportivo Estradense. Gasuco a defender a xogada de córner, e será precisamente Cons o home que mova para Celanova. Aí vai Cons, moi pechado. Amoedo prolongou. Sigue o intento de ataque para Pablo. Foi o chao Pablo, non houve nada, ahora saca peiteado Hugo, que estaba moi tapado. El lateral para o Club Deportivo Estradense. Peiteado para o saque. Cerca del Marcos, tamén ese home que intentaba recibir Unai. No medio de dous homes sigue pelexando Unai, fai axuda a Hugo. E hai falta de Hugo, marca o colexiado. Xogo perigoso de Hugo. E polo tanto, Carballo sacará para Celanova, ese home que está movendo Coiro a zona indicada para o saque. Minuto 15, ímonos xa para o 16 desta segunda metade. 60, case 61 cómputo será do partido, o resultado de empate a un gol entre Club Deportivo Estradense e Sporting Celanova. Xa lle lembro o primeiro partido da segunda volta para o Club Deportivo Estradense, cando hai un novo cambio no Estradense. Entrará Vicente e márchase José Ramón. Cambio, polo tanto, de mediocampista por mediocampista no Club Deportivo Estradense, aínda que o que estou vendo fai xa é un cambio posicional de Hugo, que xa caía zona zurda, abandonando o que foi ata o momento a súa posición na parte dereita do ataque do Estradense. Agora xogo perigoso e falta sobre Marcos. E é que a pelexa no medio campo a veces embarullase, os dous equipos poñen toda a forza e arriscan realmente. Iván tocando para Nando, buscando a Hugo, facían o propio con Julián, caeu Julián, non hai falta, di o árbitro. Atención ao contraataque, cortou na xa o Estradense, deixou a Amoedo que o Coiro chegase para Makelele, que devolve para Amoedo. Mentres hai un home de Celanova no chao e bota fora tranquilamente Amoedo Coiro para que se atenda a ese home de Celanova que está
precisamente agora empezando a levantarse. Salta a auxiliar de banquiño e, polo tanto, o xogo parado no minuto 17, prácticamente xa 18 de segunda metade. O resultado inamovible, e a verdade é que non ten calidade o encontro, e somente a emoción do resultado fai que manteñamos aínda a intriga de cal pode ser o resultado final e por lo tanto a emoción do partido, porque ningún dos dous equipos está poñendo fútbol realmente sobre o campo da Bayuca, e tampouco emoción os goles, senón simplemente e a todo momento moitísimo fútbol defensivo e sobre todo moi táctico todo o partido en canto aos sistemas defensivos e polo tanto moi tapados nas saídas os xogadores. Unai, cae Unai, hai falta, lei da ventaxe, ahora que cae Nando, e veremos porque creo que pode haber un cartón amarelo. Efectivamente, cartón amarelo para o xogador de Celanova, para Schuster. E falta favorable ao Club Deportivo Estradense e, se non me equivoco, o primeiro cartón amarelo que amosa o colexiado Andrade Xabane foi para Schuster, o rubio xogador, quizá por eso de Schuster, do Celanova. Marcos sacou precisamente Schuster, a patada a seguir agora a zona defensiva do Estradense. Non había ningún xogador de Celanova, pero sacou unha de encima prácticamente Celanova, Pablo concretamente, o Coiro. Amoedo, atención agora porque perdeu o balón, ou ao menos non buscou destinatario con claridade. Cortou agora tamén o central do Estradense, envía o balón directamente fora en saque lateral para Martín, para Celanova. Aí está Martín, deixa ya o Coiro colexiado, que quere comprobar a presión, di que non lle vale, e non é que eu sexa precisamente adivino, senón que xa polo mesmo xesto do colexiado deuse claramente que non valía, e sacan outro Coiro, neste caso amarelo, Coiro que era protagonista no outro encontro aquí coa neve na Bayuca. E aquí esa cor. Atención agora porque despois seguimos o envío directamente fora de Pazos, e é que recolleu un balón para disparar a portería Pazos, non o pensou dúas veces, enviou uno directamente fora, pero tiña perigo, a lo menos en canto a súa intención. Decíalles que o balón amarelo era foi protagonista o pasado encontro na Bayuca por aquelo da neve, e é que lógicamente co campo blanco só este balón se podía ver. Atención de novo a recuperación de Celanova, intenta marcharse, non hai falta, sí, ahora sí. En principio chegou Marcos para axudar na defensa. A falta que sinala o colexiado sobre Ricardo. Agora Mazorras, que de novo volve a colocar o balón para tentar de buscar portería. Por certo, tamén dicirlles que me veñen de comentar outra anécdota, anécdota e non tan anécdota, e é que tamén os balóns foron protagonistas, posto que o Club Deportivo Estradense sufreu un roubo nos seus vestuarios de Figueroa. Os amigos do Alleo, cando o balón sae directamente fora, os amigos do Alleo, digo, encargáronse de desvalixar o vestiario do Club Deportivo Estradense en canto aos balóns, e deixaron o equipo sin ningún tipo de balón, precisamente despois da súa visita. Makelele, Amoedo, longuísimo de Amoedo, corre Julián, pero era moi difícil chegar a ese balón que non levaba prácticamente nin dirección, nin tiña moitas posibilidades o dianteiro vermello de poder chegar a él. O saque
Prolonga Celanova, vai xanando. Cae Unai, non hai falta, continúa o partido Hugo. Agora o movimento para Iván, intenta chegar Vicente, non estivo fino no control o xogador vermello e marchouse o balón de novo en saque lateral para Celanova. E polo tanto de novo o Club Deportivo Estradense defende. Ataca Celanova con Tallero, Estrada Televisión, Peiteado, que se dou a volta na pelexa con Paulo, finalmente leva ao propio Peiteado, perdeu agora, meteu o pé Marcos, moi embarullado o xogo nese medio metro, finalmente continúa o intentou Celanova levando Coiro, recupera a Moedo, agora Marcos, a patada de Marcos sobre Hugo, cortou Schuster, Vicente sigue pelexando, e directamente fora. A patada agora de Mazorras. Peiteado. Para o saque. Hugo. Cae Hugo, pero aquí non pasou nada, digo colexiado. E polo tanto, novo lateral para o Sporting Celanova. Guti. Longuísimo de Guti, Unai que intenta controlar, non tivo acerto aí no seu control. Inicia agora o ataque, o iniciaba Celanova, chegou Iván para defender. Na pelexa toda a defensa do Estradense, chega tamén para axudar Marcos, e veremos que pito colexiado, córner. Córner favorable o equipo de Celanova, mentras Pablo, o dorsal número 11, que entraba nesta segunda metade, está se doendo sobre o céspede da Bayuca. Mazorras que vai para o saque. E xa prácticamente todo Celanova tamén en ataque. E todo Estradense defendendo a gas. Hugo. Aí vai o saque de Mazorras. Makelele que prolonga. Chega para controlar Julián, o problema é para sacar o balón. Axudando o dianteiro do Estradense en labores defensivas. Meteu ben sobre Vicente. Douse a volta sobre si mesmo Vicente. Marchou de dous homes. De tres, deixa para a xogada con Iván. O balón moi curto. E recupera de novo xa Celanova, que xoga en ataque Pablo. Vole a él o rexeite. Agora Iván que corta para o Estradense. A patada hacia o outro lado. Julián que baixa. Intenta irse. Aguantou o apoio de Nando. Por detrás a Moedo. Tranquiliza Nando. Guti ahora a dereita Peiteado. Recibe o lateral dereito. Marcos está no medio. Tamén Hugo. Baixa Hugo. Deixa para Marcos. O cambio de Marcos a zona de Julián, o intento de penetración de este, apoyado agora en Nando, pode darse a volta Nando, busca o centro e casi chega o remate de Julián en unha nova aproximación con peligro do Club Deportivo Estradense. Minuto 26 de segunda metade. Mentre sigue Schuster doéndose dentro de área, xa se levanta o defensa de Sporting Celanova. Ten que repetirse o saque. Julián que vai presionar, e é que non acabara de sair o balón de área cando tocou o xogador visitante. Por lo tanto, evidentemente, ten que volver a repetir a xogada o Sporting Celanova. Ben aclarado polo auxiliar o colexiado, xa que cando tocou o seu compañeiro o balón non saíra da área. Peiteado está no medio campo Estradense, tamén o Celanova. O balón que sae finalmente en lateral para o Club Deportivo Estradense. Peiteado para o saque. Por detrás
está pedindo axuda. Empurraron a Unai, devolve Unai, baixona peiteado, foiselle e será ahora lateral, pero para Celanova complicouse a vida o propio peiteado intentando baixar o balón, pero marchouse, ya apenas tiña espacio, e Mazorras que sacará para Sporting Celanova. Tapa peiteado e finalmente foi o último home en tocar o xogador do Estradense. E será córner favorable a Celanova, no, lateral, saque lateral, non córner, marcou o árbitro e Mazorras que sacará, además, tal como está colocando o balón, dá a impresión que el será longo saque. Aí vai Mazorras, efectivamente un saque moi longo, e as mans de Makelele que apura o saque, buscando a Hugo, que é o único home que está por diante do balón. O favoreceu no bote, Hugo que se mete dentro de área, vamos a ver se aguanta. Finalmente diante de Schuster, perdeu na Hugo. Estaba só, non tiña ningún compañeiro, e optou por meterlle velocidade ao balón e a xogada, pero desafortunadamente para él tamén estivo Schuster moi atento e conseguiu levarse o balón diante da presencia do rapidísimo dianteiro do Club Deportivo Estradense. Rápido e moi hábil Hugo, co coiro nos pés. Marcos que buscaba de novo a Hugo, peiteado que cae, atención agora que hai perigo e hai falta. Caía peiteado, a xogada en falta, unha vez máis deixou na seguir o árbitro por si o balón chegaba á zona do Club Deportivo Estradense, aplicando a lei da ventaxe. Non chegou, senón que pillaba Pablo por parte do Sporting Celanova e polo tanto marcou a falta favorable ao Club Deportivo Estradense. Xa se recupera o xogador de Celanova e sacará a falta o Club Deportivo Estradense Guti. Non houbo aí precisión no envío de Guti, pero o rexeite favoreceu a Nando, xoga atrás para Moedo, a dereita está Guti, máis a outro lado ten a peiteado, máis a súa dereita, dudou realmente máis que optar para buscar a peiteado, e agora será lateral favorable ao Sporting Celanova. Pedía peiteado o lateral favorable ao Estradense, pero levantara o auxiliar o banderín, marcando que o último momento tocar fora un home do Club Deportivo Estradense, o propio peiteado. Aí está o saque, meteu a cabeza Vicente, agora sacou Nando, Unai que está pelexando, Hugo que quedou quieto, non hai fora de xogo, corre Vicente, moi inteligente agora Hugo, o centro de Vicente, e non foi quen de acertar no salto e de golpear Julián coa cabeza. Saltou unha milésima de segundo antes o dianteiro do Estradense e topou na baixada e polo tanto con moitas dificultades xa para rematar a portería nunha xogada que podía ser a do segundo gol do Club Deportivo Estradense. Iván que meteu a cabeza, o balón suelto en defensa agora para Mazorras, corre en ataque Pablo, non chegou, e de novo peiteado, sacará en lateral para o Club Deportivo Estradense a falta agora mesmo de prácticamente 14 minutos e o que desconte o colexiado para o remate do partido. Estamos no minuto 76. Iván aplicou Nando ahora a lei de buscar rápido as bandas, corre a ver se chega Hugo, foiselle e será lateral para Celanova. Está intentando de buscar o Club Deportivo Estradense a banda esquerda con Hugo, básicamente a dereita con Vicente, pero sobre todo a banda zurda con Hugo, para ver si Julián se pode incorporar logo para o remate os centros de calquera dos dous xogadores.
Caeu agora peiteado, aquí non pasou nada, dio colexiado, corre Pablo, fai o propio Guti, o balón que chega directamente a saque de portería. E de novo Makelele preparado para o saque. A ubicación de novo do Club Deportivo Estradense, agardando o saque. Iván, que non chegou, suelto no centro, atención porque hai fora de xogo. Fora de xogo de Pazos, sinala o colexiado a instancias do seu auxiliar de Carreira Parrado, e a xogada estaba xa invalidada. Peiteado. Amoedo está só. A patada de Amoedo, a zona de ninguén, corren aí para intentar chegar os homes do Estradense. Iván, que toca finalmente o centro agora hacia o segundo, moi pasado, directamente a saque de portería favorable o Sporting Celanova. Diego, unha vez máis, agora sacou en corto, o balón non saeu. Tiña que volver a repetir, en todo caso. Agora, quen ten o coiro é o Celanova, pode montar o contraataque, corre a Amoedo para tentar de chegar e tapar, tapa o central do Estradense, leva ademais con categoría e clase Nando, Julián, atrás agora o coiro de novo para Amoedo, Marcos, a dereita está Vicente, tamén peiteado que vai a chegar para recibir, sigue por a dereita Vicente, meteu interior sobre Hugo, caeu Hugo e hai falta perigosa sobre Hugo de Mazorras. A verdade é que a xogada é complicada e de novo Marcos para o saque. Pode buscar portería ou pode buscar un rematador dentro de área Marcos. Imos ver cal é a decisión do mediocampista do Estradense. Aí vai o centro, o balón pasado, saca, volve ao propio Marcos. Agora opta por abrir sobre Nando, moi tapado Nando, tira moi lonxe e o balón chega tranquilamente a posesión de Diego, que non ten maiores complicacións para chapar diante da presión que lle estaba facendo Hugo por parte do Club Deportivo Estradense. Cortou no medio campo Guti, baixou sin embargo o balón Celanova, non chegou Pablo diante da presión de peiteado que envía fora. E entramos en 10 últimos minutos, 9 para ser exactos, de partido. Mais sempre, lógicamente, o que engada o colexiado. Pablo Vicente, que se fixo un lío, marchouse Mazorra, sigue aguantando o balón Estradense. Aí vai agora o saque de Marcos, Unai que salta con el Schuster, Vicente, e hai falta. Schuster doéndose no campo na xogada anterior con Unai. Aténdese o xogador do Sporting Celanova. O xogo parado e sinceramente, como lle decía, o encontro moi trabado, moitos problemas para o Club Deportivo Estradense e obviamente tamén para o Celanova, que siguen mantendo férreamente as instruccións do seu adestrador, de Ángel Mociño, en canto a destrucción ao sistema defensivo e tentando de aproveitarse de calquer dúbida, de calquer fallo do propio Club Deportivo Estradense. Vaise producir de momento outro un cambio tamén en Celanova, veremos se se fai agora ou dentro de un pouco.
En todo caso, o home que abandona o terreno de xogo momentaneamente para ser atendido de Carballo, e volverá de un momento a outro. Devolve deportivamente o coiro o Club Deportivo Estradense, que chega á zona de portería e polo tanto chapa sen maiores problemas, Diego, diante da presencia de Unai, testemunhal, pero forzando a que non se perda demasiado tempo. Peiteado, que metía a cabeza. Unai, Vicente que pelexa, fai o propio Marcos. Finalmente Vicente está con dous homes, marcha deles, abre para Iván, este máis aínda para a zona de Nando, que na segunda parte veu como pola banda zurda diminuiu moito a intensidade de xogo. O movimento de novo buscando a Nando foi de Julián, o intento de centro e o córner que sinala o colexiado favorable ao Club Deportivo Estradense. Marcos e Nando para o saque. Finalmente creo que vai ser Marcos, e será un saque moi pechado dende esa zona. Lembremos que é un especialista o propio Marcos, e incluso chegou a marcar algún gol, o chamado gol olímpico. Aí vai de novo moi pechado, sacou a defensa, corre para chegar Iván, controlou ben agora o mediocampista do Estradense, volveu a colgar o balón, a cabeza de Guti e a resposta agora do porteiro, pero xa o balón estaba fora e polo tanto o certo é que de novo Guti facendo demostración da súa capacidade ofensiva. Vicente con metros, con pasillo, ahora está tapado, vai buscar o centro. Atención, porque aí non había ninguén para rematar. Nando que consigue controlar, evita que salga o coiro, saca o centro Nando, pero xa sin precisión, directamente fora o envío sobre a portería de Diego. A 5 minutos, exactamente, para os 90 regulamentarios. Club Deportivo Estradense 1, Sporting Celanova 1, Estrada Televisión, a televisión da Estrada, a televisión do deporte. Peiteado na pelexa con Pablo, Aimán, apitan, pedía man o banquiño do Sporting Celanova, e é lateral pero favorable o Sporting Celanova. De Mazorras unha vez máis, o home que saque na banda zurda, busca a Pablo, peiteado na pelexa, o balón suelto, vai para a atención o centro do campo, no medio e medio, douse a volta para o disparo e o gol que chega de Ricardo. Minuto 86, a 4 para o final, dase a volta dentro de área Ricardo, adianta o Sporting Celanova, salta sorpresa na Bayuca, vence o Sporting Celanova por 1-2, gol de Ricardo a 4 minutos para o remate do partido, os 90 regulamentarios. Un xerro de auga fría, moitos afeccionados que abandonan xa o campo da Bayuca, e a desesperación nos xogadores do Estradense, que ven como un partido que se puxo de cara co empate logo de empezar, e hai que dicilo tamén, con certas dificultades ao adiantarse o Celanova, moi trabado, estáse complicando de que xeito nestes últimos minutos, porque quedan realmente 3 e medio,
E o que desconte, repito, unha vez máis, o colexiado, que me imagino será 1 ou 2 minutos, tendo en conta o que fixo na primeira metade, para tentar de empatar a lo menos. Julián. O balón que sae a córner. E polo tanto, nova oportunidade a balón parado para o Club Deportivo Estradense. E de novo Marcos para o saque. Ataca todo Estradense. Aí vai o saque directo de Marcos. Meteu os puños e sacou ben o porteiro. Volve para Nando. De novo Marcos. Colga Marcos. Prolonga Unai. Dentro de área pelexaba Guti. Sacou a defensa. Pablo que cae diante da presencia de Amoedo. Hai falta. Pita o árbitro. Será ademais cartón amarelo para Amoedo por esa entrada no prácticamente centro de campo sobre Pazos, perdón, non sobre Paulo. O home que se doe, o que se doía, e que lle costou ademais o cartón amarelo ao xogador do Club Deportivo Estradense. Moi hábil, realmente, aí o xogador de Celanova, que creo que, evidentemente, sufreu a entrada, pero que lle botou un pouquiño máis de teatro a xogada. Cando agora na desesperación Marcos cortou, envía o balón a córner en último minuto. O partido costa arriba para o Club Deportivo Estradense. Cae no primeiro partido da segunda volta o líder, o que queremos que sexa o equipo de terceira división o ano que ven. A tempada que ven, cando hai falta, Navalluca salta, como lles digo, a sorpresa. Maquelele sacou para Amoedo. Non vai ninguén a presionar a Amoedo. Este busca agora o envío moi longo. Schuster mete a cabeza. Julián, que está pelexando, consigue meterse dentro de área. Julián sacou de novo a defensa. E aí, fora de xogo, favorable ao Club Deportivo Estradense. E de novo Guti colocando o balón para tentar de buscar unha vez máis colgar o balón, con Pazos únicamente facéndolle pantalla. Aí vai, o balón de novo dentro. Schuster que saca. Chega para Nando, envío deste alto arriba, por encima da portería de Diego. Cando entramos xa en tempo de desconto, medio minuto exactamente levamos de desconto nesta segunda metade. Navalluca perde o Club Deportivo Estradense por 1-2. Un auténtico xerro de auga fría. O segundo gol do Club Deportivo, que recibía o Club Deportivo Estradense. Cando hai falta, na pito colexiado, continúa Unai pelexando e abrindo para Vicente. E agora sí, o árbitro di que falta sobre Unai. E de novo a opción para Marcos. Colócase diante do balón Pazos. Dillo árbitro que se retrase un pouco. Faino, o xogador de Celanova, colgou o balón, prolongou agora dentro de área. Dame a impresión de que Unai, e o balón que sae directamente a saque de portería. Cando levamos case 2 minutos, 1 minuto e 48 segundos para ser exactos. 2 minutos agora de prolongación. O balón arriba. Guti que salta, recupera. Julián que cae, non hai falta. O balón que chega a defensa, volve a sacar a defensa de Celanova, que sabe que xoga a favor de cronómetro, e agora falta de Amoedo. No, contra o Sporting Celanova. A mí dá a impresión de que a falta neste caso era ao revés. Empurraban a Amoedo, pero o que empurraba a Amoedo, mellor dito, pero bueno, en todo caso a falta favorable ao Estradense. Sacou ahora
xa rápido, Guti que intentaba axudar, e hai córner. Nova ocasión para o Club Deportivo Estradense, agora quen vai para o saque Nando, e fai o propio tamén Marcos. Deixa Nando que sexa Marcos o home que saque. Imos ver, pantalla de 2. Aí vai o envío directo. Meteu o Guti o corpo, chega para Vicente. Tropeza o balón en Pablo, corre o home de Celanova, marchouse de un home, chega para o cambio, caeu Pablo. E o árbitro di que continúe o partido, move Vicente, deixa para Peiteado. Recupera agora Celanova e botou o balón directamente ao campo do Estradense, a defensa de Celanova, e o saque para o propio gardameta do Estradense, para Makelele, que recibe de Amoedo e abre a zona de Nando. Avanza metros Nando, vai buscar o centro obviamente. Meteu o balón dentro, cortou a defensa. Pablo, ahora volve para Nando. Está presionado Nando. Opta por volver a meter na frontal. Sacou unha vez máis a defensa de Celanova, que xa non quere saber absolutamente nada. Final do partido. 2 minutos 48 segundos, casi 3 minutos. Desconta o colexiado. Remata o partido coa victoria do Sporting Celanova no campo do Club Deportivo Estradense. Sporting Celanova, ou mellor dito, Club Deportivo Estradense 1, Sporting Celanova 2, o primeiro partido da segunda volta, que resulta un partido decepcionante para o Club Deportivo Estradense, que empeza a segunda volta con unha derrota. O gallá, obviamente, as cousas cambien nos siguientes encontros, porque hai que seguir mantendo arriba o espírito de ese sí ou sí que condiciona toda a tempada. Nos poñemos aquí punto final a esta comunicación. Xa saben vostedes, ademais, que a partir de mañá todo o partido estará na nosa página web. Poderán vostedes seguilos se o desexan en www.estradatelevision.com. Mais nada, punto de final o noso agradecemento á Pastelería Mimela, a Pastelería da Estrada e a Concellería de Deportes do Concello da Estrada. Gracias a eles podemos ofrecerlles estes encontros do Club Deportivo Estradense. Mais nada, saúdos e ata o vindeiro encontro.